Como xa saberedes, a Xunta de Galiza vén de cancelar todas as actividades lectivas dende o vindeiro luns 16 ata os 14 días posteriores como unha medida preventiva para frear o avance do coronavirus. Esta medida afecta en xeral a todas as estudantes, pero especialmente aquelas que estamos cursando o segundo de bacharelato, porque tamén nos estamos a preparar para a selectividade, as chamadas EBAU, unhas probas que determinarán a nosa nota para acceder a unha certa universidade ou un grao en específico. Esta mañá, cando nos anunciaban o parón, entre moitas de nós cundiu o pánico, porque estes 14 días, sen ir a clase, sen ter explicacións, sen estar reforzando os contidos, sumados aos días de vacacións de Semana Santa, poden ser unha catástrofe se non nos mantemos activas repasando o temario. Eu persoalmente tamén me puxen moi nervioso ao principio porque non sabía como ia facer. Non son unha persoa a que lle resulte doado poñerse diante dun papel e chapar un montón de nomes, datas, datos, sen ter alguén que mo explique ou facelo dun xeito interactivo ou creativo. Porén, despois dun rato reflexionando, pensei que podería arranxar este problema gravando uns vídeos a xeito de resumo de cada un dos temas que nos entran en ditas probas. Falando con algunhas amigas, dixeron que eses vídeos poderían ser moi útiles para outras persoas, para repasar o temario, reforzar contidos ou incluso para aprender os temas que ainda non chegamos a dar en clase. Así que, a pesar de que me dá bastante vergoña, verdade, estou hoxe abrindo esta canle para así compartirvos as miñas explicacións, os meus resumos. Comezarei sobre todo coa asignatura de galego, de literatura, porque creo que é algo que en xeral nos custa bastante memorizar, polo menos a min, e podería ser bastante útil neste aspecto. Porén, se máis adiante queredes que faga outras asignaturas como castelán ou dentro de galego outros ámbitos como sociolingüística ou gramática, podería facelo. Falo de asignaturas como galego, castelán, historia de España, porque eu estou a cursar o bacharelato de artes escénico-musicais. Entón non podería falar de asignaturas como matemáticas, latín, física, porque sinceramente eu non as curso e non son unha persoa axeitada para iso. Non quero liarme máis, pero agardo que esta canle vos sexa de axuda tanto a vos como a min, para aprender os temarios, reforzalos. Así que seguramente dende este luns estarei colgando vídeos. O primeiro será sobre a literatura de Noriega Varela e Ramón Cabanillas. Entón, se vos gusta, pois podedes suscribirvos ou compartilo se credes que a alguén lle vai ser de utilidade. Moitas grazas por mirarme. Un saúdo.